Estou no límite. No límite entre A Coruña e Lugo. Penso na nosa fraxilidade, na vulnerabilidade da nosa mente, que pode multiplicar o noso corpo. Non obstante, non lle dá tempo a desenvolver a ficción do noso relato.